Benvidas e benvidos a Novicum Cantar en Allariz. Así comezaría a presentación de Novicum Cantar, un proxecto musical, un concerto, no que medio milleiro de nenas e nenos de toda Galicia estaban convocados a xuntarnos para cantar en terras ourensás, xusto en tal día como hoxe, convocados polo Consello da Cultura Galega e as Consellerías de Educación e de Cultura, mais non puido ser. Esta é a casa do Consello da Cultura Galega no Pazo de Raxoi, en Santiago de Compostela, pero non quixemos deixar pasar a data sen acordarnos de vos, dos nenos e das nenas que levades todo este tempo participando connosco neste maravilloso proxecto. Levamos 7 edicións, 7 lugares, 7 convocatorias, 30 cancións de repertorio galego das que 7 foron estreas absolutas e máis de 2.800 nenos e nenas de centros educativos de toda Galicia e tamén de Portugal. As cifras son ben elocuentes por si mesmas, pero sin as voces, sin os rostros que as fixeron posible, non son nada. Por iso convidamos as nenas e os nenos dos conservatorios superiores de Galicia a que cantasen connosco, a que estivese outra vez connosco, esta vez dende a súa casa tamén. Convidamos, por suposto, ao grupo de metais Hércules Brás, que leva connosco todos estes anos. A todos e todas elas o noso agradecemento pola súa colaboración e porque o esforzo foi moi grande. Facémolo como non podía ser de outro xeito, cantando ao unísono o Maio Longo, ese poema de Rosalía de Castro musicado por Valdomir que se converteu xa nun emblema deste Novicum Cantar co que rematamos todos os anos cada concerto. Sen dúbida, este foi un Maio Longo, foi unha primavera ben longa para todos e para todas, pero cando cantamos xuntos, cando unimos as voces e os pulos, a vida é un concerto moito mellor. Con todas e todos vostedes, Maio Longo.